Desculpen polas imaxes se firen a súa sensibilidade. Galicia prepárase para un eclipse total de sol o próximo 12 de agosto, nunha faixa de case 200 kilómetros que vai dende a Costa da Morte ata Valdeorras, farase noite en horario diurno. Ante a previsión de desprazamentos e de moitos actos para contemplar o fenómeno, a Xunta crea unha comisión para que todas as consellerías se coordinen na organización deste momento. Como mellor se entende un eclipse, como lle lo explican aos nenos no Observatorio Astronómico, coa bola do mundo. Aquí estaría Galicia, España, entón chega un momento que efectivamente a sombra da lúa tapa. Os eclipses de sol solamente se ven en unha pequena proporción de terreo, aproximadamente por termo medio uns 200 km de ancho, nada máis. De maneira que observar un eclipse total de sol nun lugar concreto é unha excepcionalidade. Tan excepcional que o último que vimos na Península Ibérica foi en 1912. Case instantáneo puídose ver no barco en Verín, onde, case parece maxia, van volver ter ese privilexio. Un eclipse que en Galicia vai a ser unha das comunidades autónomas onde mellor se vai a poder observar. Contemplamos que se van a producir moitos desprazamentos de moita xente. Porque coa eclipse total chega o turismo astronómico, desprazamentos, e esta comisión da Xunta nace hoxe para divulgar información, coordinar e previr problemas e incidentes. Para ese día, 12 de agosto, xa pecharon 5 transatlánticos na Coruña e xa hai reservas nos hotéis. E a totalidade realmente vai durar moi pouco. Por exemplo, en Coruña van a ser 80 segundos, en Lugo vai ser un pouco máis,